o precio máis baixo do Estado, o precio máis baixo do Estado, e está en abril, os precios de abril son máis baixos que cando vostedes anunciaron o acordo en setembro de 2015. O sea, o seu acordo serviu para baixar ainda máis os precios. Replíqueme se estou mentindo. O precio en abril é máis baixo que cando vostedes firmaron un acordo que se supoñía que era para subir os precios. Así é a eficacia dos precios. E para que se vexa o rigor do Partido Popular, como antes o señor Feijó, agora a portavoz de Medio Rural, di, ante a miña reclamación de datos sobre que sancións puxo a Xunta de Galicia por venta a perdas ou utilización de produto de reclamo, vostede me contesta con unha actuación da Comisión Nacional do Mercado da Competencia, que polo que eu sei non depende da Xunta de Galicia, señora García Pacín, e fixo a instancia de constantes denuncias e por actuacións da industria continua dende o ano 2000 ou 2013. Dende o 2000 ou 2013, e vostedes cero. Vostedes cero, tendo. Vostedes tiñan normativa e competencias dende os anos 90 e cero. E cero, porque vostede, o que me contestou ante a miña pregunta, é que actuou competencia, que depende do Estado, e ante denuncias de particulares, señora García Pacín. Ese é o seu celo para perseguir as prácticas de abuso da industria da distribución, ese é o rigor do Partido Popular. E claro que pedimos a reprobación do señor Feijó. Vostede falaba dos plans de mellora como unha gran aportación deste goberno do Partido Popular. Ante unha situación excepcional, vostede me nomea medidas e subvencións que se diron ininterrumpidamente desde que entramos na Unión Europea. E é certo, houve tres anos onde non houve plans de mellora, cero euros, cando gobernou o Partido Popular. Vostedes estuveron tres anos sin dar un euro para plans de mellora, só para plans de incorporación. Nunha axuda que non tuvera interrupcións dende que entramos na Unión Europea. Pero que me está contando, señora García Pacín? Pero se nin siquiera sabe sacarme aquí un argumento sólido. Estuveron dous anos sin dar plans de mellora, nos peores anos da crise, señora García Pacín. Por eso recortes. E ainda por riba, vostede me saca canto diñeiro da Unión Europea reparten entre os gandeiros. Sí. E os 56 millóns de euros que se deixaron sin executar do PDR anterior, 56 millóns de euros que non se executaron pola súa incapacidade e pola súa ineficacia. E iso é unha realidade, 56 millóns de euros que viñan de Europa botadas ao lixo, sin utilizar nun sector tan necesitado como rural. Eso só era motivo para reprobar a ese señor na súa función de presidente de Galicia. Moitas gracias.